hai que agradecer aos profesionais da sanidade pública en Galicia manter a sanidade pública e blindala a pesar desta crise económica. Hai que agradecerlo, foi un esforzo titánico, máis traballo e menos retribución, máis traballo e máis responsabilidade, e a historia dos anos da recesión económica no Sistema Nacional de Saúde. Ten sido fundamental, sin duda, o esforzo dos profesionais para mellorar a utilización dos recursos públicos, máis consultas, menos lista de espera en patologías urxentes, máis cirusía nos quirófanos en xornada ordinaria, ten sido fundamental para incrementar os indicadores de productividade e os indicadores de calidad.